Cáceres, ele é Dani, eu sou Vanessa, e vamos te facer unha entrevista con motivo do día da celebración do Día da Muller. Para comenzar, a que se dedica? Eu sou mariscadora. Bueno, na casa, os labores, pero cada marisco sou mariscador da campaña. Na súa casa onde se dedica aos labores é vostede ou hai a súa vellera? Non, estou solo. Para saber que estou solo. Como decidiu dedicarse a iso? O marisco? Si. Sí. Eu xa desde moi nena. Meu pai andaba marisco, xa iba con el rote. Entón, hai moitísimos anos. Foi por influencia da túa familia? Claro. Como iba ele, me ia axudar. Nunca tuvo sonho de estudiar ou...? Sí, pero non pude. O meu sonho era ser maestro de matemáticas. Porque na escola non cheguei a máis nivel. Era o que mellor se me daba. Pero xa non pude ir no instituto. Éramos 4 irmáns, eu era a maior de todos. Foron os outros, pero tocou a China. Eres a única da túa familia, entón, que non pudeches realizar... Mi irmán non quixo ir ao instituto. Meus irmáns sí que teñen carreira os dous. Os homens. Son máis xoventes, vamos. Mañas son un. E que estudar? Un é maestro e outro é sacerdote. Para realizar ese traballo, como se prepara un? Bueno, cando eu empecéi, había que ir á cofradía. Que quitaba o carné, pagaba o carné, punto. Pero anos máis tarde, exigiron xa o da Xunta. E pagar o seguro. Entón, para poder ir, xa houve que facer os cursillos, a Xunta danos o carné, entón xa tiñes da cofradía, mas tiñelo da Xunta. E mas tens que pagar o seguro. Podes pagar toda a campaña, ou xa a campaña darte de baixo, se queres. Eu sempre paguei tudo, nunca me dei de baixo, fora da campaña. Cantos anos se leva dedicando a iso? Vamos a ver, a mariscar, xa digo, desde que salí da escola, pero pagamos seguro desde que foi obligatorio, que foi no 1900, non sei que. A ver, há 18 anos ou sí que estou pagando seguro, eso menos. Pero xa levaba máis, moitos anos traballando antes, pero antes non se xeía o seguro, ni se facía IVA, ni nada, era ir ao marisco e punto, sin máis. Gústalle o seu traballo? Sentes realizada nela? Vou non botar de menos cando me jubile, se chego a lá. Por que? A que se debe? Vamos a ver, por que tes as compañeiras, ese momento na que se o traía duro, pero non é para o jefe, estás tío, é para ti, non? Se non podes un pouco máis, podes un pouco menos, e despois, claro, tes a harmonía das compañeiras, cando imos ás 5 da mañan, ás 6 para o mar, ás 6 para o mar, despois vamos ao cafeillo, estamos ali falando, vamos, traballo, pero despois tamén hai un entretenimento que che agrada, non? Acaba de mencionar que vostede está con súas compañeiras. Iso quer dicir que no seu traballo hai algún home? Moitos. Pero predominan as mulleres ou os homens? Antiguamente predominan mulleres, pero agora xa estaremos, porque entrou moitísima xuventud e moitísimos chavales, moitísimos. E cree que hai algún motivo para que... Porque non teñen traballo. Algún ten carreira feita, pero como non contou o traballo, pois, a mariscar. Bueno, para mariscar, pero o carné ainda que tenemos. Non é así como apuntar ese botán, eh? Hai un baremo. En que consiste? E ahora mismo, non o sei, porque claro, non son dos que fixan agora, pero van por puntos. Se estás, por exemplo, separada, tens menos pequenos, xente, por exemplo, que está no paro mellor con 50 e pico de anos, se falta de pouco para jubilarse, tamén intenta metela para que acabe de pagar, para poder jubilarse despois. Claro, influen moitas cousas. Pero eu fijamente non sei, porque non estou, ou non sei, vamos, de oídas, tú que oes, pero de ver o que hai que facer, non, vamos. Todo correcto, non sei o que piden. Anteriormente dixo que antes que había máis mulleres que homens. Sí. Pensa que ten un... Un motivo, non? Sí. Home, eu cando... Bueno, os homens son todos iban no flote, no barco, todos. Mulleres ao barco antes iban moi pouquinhas. Agora van moitísimas mulleres no barco, porque vayan a escoller os homens. E a pé, creo que antes, eu acordo-me que era 3 ou 4 homens nada máis. E agora, de feito, hai lá un galpón intestal que era todo para cambiarse, que viñamos do mar, e agora xa hai un para mulleres e para homens. E antes era todo para mulleres. Porque vanse jubilando, as maiores,
os que entran todos os xoves de maioría son homens. Non que se a maioría en general non que están mariscadas, senón que os que entran, hai moitísimos chavalas, moitísimos. E iso, un que fixo isto, outro que fixo outro, pero non ten un traballo, meternos aí. Deronse ou danse situacións de desigualdade por ser homo, por ser muller? Eu non notei, vamos, non encontrei ese pues, problema. E tampouco nunca vi en ningún caso? Non. A mala xuntura era moi, moi, moi guai. Dá justo falar con eles. Saludos, vamos a ver, un día xa están xa, ole, vamos, xa están, ole. E ten un chaval que incluso este ano empezou a cargar o marisco no trator e xa está con a toa que está sempre con nós. Fixo sempre con nós, xa está sempre con nós. Eu por iso, vamos a ver, nunca tropecei con nadie que me... Vamos, que tuviera que fuera problemático, vamos. O mellor, claro, entre tantos, nunca me dito que alguén terá que decir, pues mira, me pasou isto. O seu traballo supón unha fonte fundamental de ingresos ou é simplemente un incremento no fogar? É que son os meus ingresos. A ver se entendín a pregunta ou se contestei que... mal. O teu soldo no teu fogar é o fundamental ou é un complementario máis? Ah, é o fundamental. O meu é o fundamental. É do que vivo. Despois, claro, durante o ano, como no verano non hai, pois, teño leiras, teño conexos, teño galinhas, teño, vamos. Pero, fundamos o económico, é daí. E nunca pensaxes en abandonar o mar e dedicarte máis á terra? Bueno, eu fixe moitos traballos, ademais do marisco. Traballei moitas cousas. Por exemplo? Pois limpei casas, estuve nun comercio bastantes anos tamén, compaginando o marisco sempre, Os dous a vez? Sí. E non lle resultaba moi duro? Sí, pero tiña que ter os fillos e tiña que ser... Non me quedaba máis remedio. Tiño dormido 4 horas, nada máis, para poder traballar e pasar o mar. E agora, no momento actual, que horario ten vostede? Laboral, que horario ten? De marisco? Sí. Marisco de venda da marea. Esta semana fomos a 7 da mañan. A 7 da mañan, alá, para baixar para traballar. Viña a marea moi cedo. Agora para a semana, imos a 10 da mañan, lunes, martes 10:30, miércoles, vamos. É que nos dependemos, os da flota van todos por hora, pero os da pé imos por la marea. Do seu traballo, que é o que máis te gusta? De todo o que fago? Sí. Bueno, gustame todo. Chisco, verdad? O marisco é unha cousa distinta da casa, vamos. É máis bruto, vamos, máis laborioso, pero se che gusta, pues, estás ben. Non... É máis a mín, vamos a ver, eu, por suerte, son bastante fuerte, vamos. Non me supón un esforzo grandísimo de decir mi madre que me dera a jubilar, non. Estou ben, mas eso faz o que podes, como non tens ningún amo que xa meterte de ti obligándote a facer nada, pois mira. E o resto tamén me gusta, senón por non teria tanto chanto xo, deixa de ar. Se tivera que dicir o máis duro do marisco, de mesería mariscar, que sería? O máis duro era antes. Ter que apañalo e ter que traerlo para a terra a ti. Pero como vai a lancha ou vai o trator, o máis duro é transportarlo. Ter lugar remecho de derechos na cabeza, imagínate. Pero agora, como a outra altura vai a lancha a buscarlo como por terra, agora é apañalo e despois xa na lonja. Ou na rampa se ven a lancha ou na lonja se ven a outra altura. Que eso era o peor que era transportarlo. Porque moita xente non podería con ele. Entón, esa xente que faría? Se non podía traerlo? Os traguei menos kilos. Antes a xente sí que traía sacos, na cabeza está boa. Pero os de antes, que van acostumbrados, pero de agora non. Entón, ves que cambiou moito? Bueno. Por exemplo, que cambios destacarías? Cambio total. Antes había que ir a apañar cas más. Ou cun restillo pequenino dos de leire. Non había traxe de neopreno. Non había nada. Era así, con botas cortas, e máis ir a andar hasta testalo, hasta boa. Agora xa vas en coche.
Agora, con o preno, non tes frío. Mantes o preno, tes o preno, vamos a chegar a o preno. Mas, claro, tampouco antes tampouco ibas de noite, cajo por aquí. Agora, como te vas preparada con os traxes, pois podes ir. E depois, claro, o transporte, eu creo que preferiría o transporte. Bueno, é negadura tamén, de mollarte ou non mollarte, tamén cambia. E non houve así ningún enfermidade ou accidente por as malas condicións? Bueno, me chito remas teremos todos, porque a humedad non é que na quite. Há moita xente, porque, bueno, digo, tamén hai xente que non vai ao mar, mas tamén ten reo, né? Pero bueno, si un é máis delicado que, o mellor un é máis delicado que outro, máis menos fuerte, non sei, eso xa depende de, do carisma de cada un, non? Ti si tiveres que dicir o que máis notas no teu corpo polo teu traballo, sería a reuma, entón? Eu non sei se terei reuma, non? Eu non me queixo. A mellor igual a tiña, pero a mí de momento non me dá. A mí dá o cuello, sí. De tirar polo rastro, a veces pasa que me pincha aí, pero bueno, non me medico para iso, non é un dolor que teña que ir ao médico por aí, non. O día 8 de marzo, sabe vostede que se celebra o Día da Muller Traballadora, vale? Sí. Pois é un día para reivindicar a introdución da muller no mundo laboral. Ti que mensaxe lle daría a nova xeración, tanto a mozos como a mozas, para mellorar esta desigualdade? Pero de traballar a mulleres? Sí. Pero no sueldo, dís? En general, no mar ou en todos os ámbitos, a desigualdade que hai. Mas, por exemplo, no mar, os que van a flote poden ter máis cupo que nós. O que non sei é razón. Os din que porque van no barco, tamén nos temos no coche. Vamos, non que non sepa, non entendo. Nos 4 kilos e les 8. Pero os que van a flote que teñen que gastar máis que teñen máis gastos que nós. Entón, está así. E mas antes era moito máis desigual que agora. Agora van... É o normal era que máis ou menos tú foran iguales, non? En calquer traballo, facendo o mismo. Pero... Pero que lle dirías ti ás mulleres? Que mensaxe lle dirías para loitar contra iso? Aí xa me pillas. Eu non sei xa me contestar. Porque a cabeza pensa, pero non teño... me salen as palabras, que é o problema. Se tiveres que dicir unha frase ou algo que deberían facer para mellorar, algo que ti vexes que non vai ben... Que se uniran. Que somos moitos e non estamos unidos. E non que esteamos, vamos a ver, contentos co traballo, mas teñamos compañías alrededor agradables, pero non, hai veces que poñen normas e nós falamos moito fora, pero ao final non facemos nada. Fálanse nos bares, os homens, nos no outro lado, as mulleres no outro sitio, e víamos de facer ali, de que dicir, pero ao final, sempre mandan os mesmos. Por a nosa parte, rematamos. Se eles te queren formular alguma pregunta... Eu non son de aquí, non me acollido, non é? O que collides é berberecha, non? É máis a meixa. E cando falas de marisco, te refires a berberecha. De hecho, é meixa, japonesa, fina e vamos. E estas clases. A cofradía plantades vos ou salvo, o sea, algo que cultivades ou como é? Non é ten un don, ten un don. Non é cultivo, non é cría sola. Temos ido alguma vez, se cadra, saber pequeno nun banco, un banco pequeniño, e vamos, inventar en outro lado. Pero moi poucas veces é. Está é solo? Non é cría de por sí. De feito, tivemos un cursillo unha vez con unha da Xunta, e dicía que en todas as rías había que sembrar, non mellor non se conseguía, pero non é ten un don de vida, non é cría de por sí. Non hai unha riada do tan, pero non queda nada, mas para o ano hai marisco. Non sei porqué, pero non se dixo. Dixo, vas dixo, mas é verdad, porque non sei se pasamos. Non sei se teñen alguna cousa, Pois, moitas grazas pela túa colaboración. Moi ben, gracias. E que te preguntar? Por dime. Que non o sei, Dites, fillos ou fillas? Fillas. Fillas. Estudiaron as dúas? Sí. Que estudiaron? Un estudiou óptica. E outra relación laborais. Están traballando dos outros? A relación laborais está traballando no Corte Inglés vendendo seguros. E a óptica está en Madrid, non sei se.
de óptica. Fixo era un graduado, mas fixo máster, traballou nunha clínica moitos anos, pero agora fixo esa está no centro de investigación. Están viven en pareja, están casadas, teñen. E ti respecto ao que as parellas da túa xeración e as parellas que son as túas fillas, ti crees que as cousas son iguales? Porque ti decías, no mar todos somos iguales, ¿no? Ti fas un traballo, o que se vas a mariscar a pé, vas a mariscar a flote, é igual, homens e mulleres teñen que coller aquello, sí, que, polo que collan, páganlle, sí. E non hai diferencias. A mellor diferencia ven máis despois, non? Como organizamos o resto da vida. Como as mulleres nos facemos cargo da nosa jornada laboral, e máis nos facemos cargo do demais, da vida. Eso estás de acordo? Sí, eso é o que vivimos toda a vida. Que vivimos toda a vida. E ti crees, ti mirando para as túas fillas, elas sigue sendo igual, mellorou algo, pero ainda sigue sendo, ou... Bueno, agora xa eles fan algo máis que antes, eh? Eu, polo, vamos ver, que está en Madrid, tengo vacacións, sí. Pero vamos a ver, non, por exemplo, non é o caso que vivin eu, xa eles teñen que... xa tamén elas se poñen a andar. Porque claro, se traballan é normal. Bueno, un sempre está fora, todos que está fora xa non está na casa, pero... o conto está na traballa, pero vamos... Ti crees que sí, que hai máis responsabilidade agora, non? Que facese cargo da vida e dos días. É cargo delas, agora... Non sei. Acabou a batería. Non te queda outra. Non te queda outra. A ver se temos outro. E ninguna das túas fillas quiso traballar no mar? Eu xa non lle dei oportunidade. Non te deslizaste? Non. Eu traballei todo o canto pude para que... porque, vamos, para estudiar valía. Económicamente eu non podía. Entón traballei, eu pude traballar todo o máximo para que elas puderan estudiar. Un ainda foi algo marisco, porque un ano suspendeu a selectividade. Ese ano, para que elas non exigían nin nada, entonces foi, pero bueno, non era o futuro dela ir mariscar. E unha cousa que me dices que dices ao principio, que non estou gravando, pero os teus irmáns non foi ninguno de marisque? No. E eso? Porque eras a maior? Non eran de mar, son de terra. Eso que non vas a tener que explicar. Meu irmán o maior foi o do meu pai, ou dúas, pero non era o dele. Pero que queres dicir con que non era de mar, que era de terra? Non lle gustaba marisque, non lle gustaba ni sequer ir pescar, xa non lle gustaba ir andar no bote, eu sí, eu... Pois xa fun desde pequena, pois eu les o disfrutaba, pero eles... ou é porque non tuveron que ir tan pequenos como a mí, non sei. E xa colleron outros tempos, entón despois xa se encaminharon por outra cousa, non? O que contabas era que te sacaste a toda a familia paseando. Bueno, axudei, xa cala. Bueno, seguro que máis que axudar. Sei como vai. Sí. E os teus irmáns, seguro que estudiaron... Bueno... Como son máis xóvenes. Bueno, pois entón sacaste toda a familia, ya. Que nunca nos costa decirlo, pero... Te dixo, xudei, tocoume de ser maior, que logo nadie ten culpa. Nen as circunstancias... E tampouco nunca eu dixo, bueno, pois eu non pude estudiar, por mala suerte, que vou facer. Eu dixo, que dixo, sempre teño fillo, sen padre, ando estudiar, porque... teño como esas pinhas de dicir, como non poden facelo ben, pois... quero que... Que fagan as teus filhas. Mas valían, claro, se non valen, pois non valen, teñen que ir para os que valen, pero... entón, intentei o máximo para que elas puderan estudiar. Porque o traballo de mariscadora era, e ainda sigue sendo mariscadora ou de mariscador, ou para ser dos mariscadores, era un traballo para o que non se necesitaba cualificación, que decía, aprendías a mariscar mariscando, ibas as cuevecillas ou que sea, e que tiñas que ter antes, sobre todo, con moitísima forza, porque o sistema era verdad. Sí. E entón, digamos que, digo, porque tamén os separes vos. Xente que non podía estudiar, ou que por as circunstancias que fuera non tiña preparación, ou non tiña outro oficio, digamos que aí é como que xa un desastre, onde todo o mundo podía ir. É que realmente antes, mariscar era como se fora o peor que había, vamos dicir, bueno, vai ao primer hecho, como se fora un... vamos,
Porque tampoco estaba tan pagado como ahora. No estaba valorado. Entonces, claro. Está, como si fueras una cosa, vamos, mínima, no, sin importancia. Eu sempre digo, do marisco nadie quedou millonario, pero sacou moita fame. Claro que sí. E hoxe en día... Porque antes vías para o marisco para pagar os libros dos nenos, para vestirlos e calzarlos para o inverno. Vamos a ver. Non era para quedar rico, pero para quitar e fixar moitas casas e comprarlos e coches. Non é para quedar millonario, non é unha empresa que a miña pois mira, pero que se quitaron... E, claro, está moi valorado. Agora non ten punto de conversión como antes. Agora ten o carné, entre comigo sei un lujo. Que non dera moita xente de rotelo carné. Que, pero non tampouco van a entrar claro. As personas de repente. Van entrando según se van jubilando. Non, eso porque, desde outro, yo non ten que ver con isto que estamos tratando hoxe, pero que os xovenes tamén teñan que valorar como había unha riqueza que non se sabe o que significou ao longo do tempo. Non, non. Pero sacou a fame física, e sacou, e dou estudios, e dou posibilidades. E de feito, eu teño primos que agora son, teñen, vamos, son, que estudiaron e iban no mes de outubro, 15 días ao marisco para quitar poros, para pagar a matrícula, para eso. Para, sí, sí. Vamos, para ter para gastos. Sí. Están, pues, e mas, esos estudios iban ali, 15 días para quitar para gastos. Sí. Pois, pues, tanto non cuidamos o que ten... Ahora di que é o mellor do mundo, non sei. Ai, si, ahora di que é o mellor. Pero ainda non está valorado como tal, eh? Todo queda no aire. E como cotizades vos? Cada mes. Perdón, espera. Quero dicir, cotizades como autónomas, tendes algún régimen especial? Autónomas. Sí. Nós non temos dereito a paro. Como somos autónomas. Os dos barcos son autónomos, os patróns. Sí. Bueno, os armadores. O marinheiro ten que dereito a paro. Cando pensa que mañan poden meterlo o paro. Os donos dos barcos non, no. Porque son autónomos. Era todas somos autónomas. E ti sabes hai alguma? Porque que hai mulleres que van a flote a porto? Ai, sí, ahora, sí, sí, antes sí. Non iban. Antes o... había unha tal cual, pero unha tal cual, con o marido normalmente, sí, pero sí, que hai mulleres que van a flote. Sí. Pero hai alguna que teña un barco só non? De feito, hubo mulleres que compraron barcos, eh? Sí. Pero non deixan ir. Non deixan ir? Non. É iso? Porque mira, por exemplo, eu tamén fui ao marisco, a ver que até fui no barco con o marido dunha compañeira, non? Claro, levan as cousas para mariscar. Pero agora a Xunta dixe que esos barcos son de recreo. Ti podes ir no barco para mariscar, pero non podes traer o marisco que o metes na lancha, pero o rastro te ha colocar na cofradía nunha lancha. Non pode vir no barco. E moita xente, hubo grupos de mulleres que compraron un barco, unha fixosa patrón, que está amarrado onde está o barco. Agora non pode nadie embarco de montar onde está todo a flor, todo a pé. Pero polo tipo de embarcación, polo tipo de título que teñen elas... Porque din que é embarcación de recreo, que non pode ir o rastro. Porque non pode ir o rastro no barco. Porque o marisco se mata na lancha ou no trator. Xa non traes ti no barco, pero teñen que ir os rastros. E como son de recreo... Non poden ter... Hai moitas mulleres, digo, algún grupo que compraron un barco entre a mellor 4 ou 5 ou 6, e unha fixo ese título para poder vamos, para poder mandarlo, para poder despachar, era onde, e hoxe levan 3 anos, ou así que non poden ir os barcos. E antes ibas, pero agora... Bueno, queredes preguntar algo? Vos? Non? Está parado isto? Non. Mari, pois moitísimas gracias. Queres que se le vos? Coche a no, vos? Non, destino? Non, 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 para nada. Non? Seguro? É máis inda... Tanto tempo, non? Si, hombre, só. Moito, moito. Veate nas focos.